moi boas tardes. Sexan benvidos a este concerto da Banda Municipal de Música da Coruña dirixida polo mestre titular Juan Miguel Romero. Leva por título este concerto Música e Literatura. E eu, Alicia Longueira, teño o placer de acompañalos nesta viaxe musical. Como saben, o día 23 de abril celébrase cada ano o Día Mundial do Libro. Con tal motivo, a banda quere unirse a esta conmemoración e deixar constancia da estreita relación que existe entre o relato que se conta a través da palabra e a historia que conta a partitura a través das notas que a enchen. A palabra como símbolo da diversidade dos povos e a música como lingua común a todos os povos. Iniciamos este concerto con La Rosa y el Drac, marcha composta por Francisco Valor Llorens no ano 2004. Esta peza forma parte dun amplo repertorio de marchas inspiradas no tempo das cruzadas e na prolífica literatura de orixe medieval. A lenda de San Xurxo e o dragón serviu de base para instaurar unha tradición de fondo arraigo en Cataluña, pois nesta comunidade o día 23 de abril celébranse conxuntamente o Día do Libro e o Día dos Namorados. Conta a lenda que a vila de Montblanc estaba sendo infestada polo bafo noxento dun temible dragón e o rei non sabía que facer. Un bo día apareceu un cabaleiro que resultou ser San Xurxo e liberou a vila desta tráxica situación dando morte a implacable besta. No lugar onde se verteu o sangue do dragón naceu unha rosa que o cabaleiro entregou a Cleodolinda, a filla do rei. É por isto que cada 23 de abril en Cataluña os homes agasallan cunha rosa ás mulleres e elas, a cambio, entreganlles un libro.
Pero aí vai un dragón, o que matou Sanxurxo. Deixémolo ir, porque agora atopámonos con outra temible besta, Smaug, o dragón que describiu o escritor John Ronald Reuel Tolkien en O Hobbit, a novela que antecedeu ao Señor dos Anéis. Esta novela, que naceu como un conto para os fillos do seu autor, converteuse nun éxito da literatura fantástica con miles de seguidores a partir dos anos 20 e deu lugar a unha popular versión cinematográfica dirixida por Peter Jackson no ano 2001. A marxe da banda sonora desta famosa adaptación hai outras versións non menos interesantes. O compositor e director holandés Johan de Meij compuxo a primeira sinfonía, O Señor dos Anéis, inspirada na saga de Tolkien, pola que recibiu en 1989 o Premio Sadler Internacional de Composición. 35 anos despois desta composición, velaquí presenta a Banda Municipal de Música da Coruña o primeiro movimento con toda a súa forza. Está dedicado a Gandalf, o Cabaleiro Branco, un mago emblemático, tal vez inspirado polo Merlín da corte do rei Artur, pero cunha personalidade propia, ben definida. Sombra Gris, ou Shadowfax no inglés original, é o cabalo que o rei Théoden entrega a Gandalf. Sombra Gris é o xefe dos Mearas, señores dos cabalos, pertencente ao reino de Rohan. Escintila como a prata, e se o vento do oeste tivese un corpo visible, sopraría tan veloz como a él. A modo de curiosidade, debemos dicir que os cabalos que interpretaron o papel de Sombra Gris no cine foron dous exemplares de pura raza española chamados Blanco e Domero. Deixamos agora a Gandalf, a cabalo da súa montura, que segue o seu camiño levando detrás a nosa mirada nostálxica. Sombra Gris, o tempo apremia, levamos presa. Gondor está en guerra, corre, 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 Sombra Gris.
e profesor de música de orixe belga, recoñecido con diversos premios de carácter internacional. A súa fascinación e interese polo continente latinoamericano levouno a compoñer Oscar for Amnesty, un poema sinfónico inspirada na vida de Marianela García Vilas, abogada, filósofa e presidenta da Comisión Independente dos Dereitos Humanos do Salvador. Marianela foi torturada e asasinada en 1983 polo batallón Atlácatal, cando trataba de recoller probas en la Bermuda para demostrar que o exército estaba violando os dereitos humanos ao empregar armas químicas loitando contra a guerrilla. Marianela García Vilas converteuse así nun exemplo da loita polos dereitos humanos en América do Sur. Ao fin, este poema sinfónico, inspirado na fonda traxedia do pobo salvadoreño, remata cun canto de esperanza fronte á traxedia que aínda a día de hoxe sacode a moitos lugares do mundo. Só a palabra pode manter viva a memoria. Só a voz que non cala pode servir de eco para a dor dun pobo oprimido. A continuación, Oscar for Amnesty, de Dirk Brosset. Marianela es mi nombre. Mi nombre es la palabra. Que nazca la palabra.
todas las palabras que lo unían. El silencio es un eco de fusil. Yo tengo la esperanza, cadáver, en mis brazos.
mi nombre sin mi cuerpo y sin mi fuerza. Sigue siendo mi nombre, y con sus sílabas puede revivirse toda esperanza. Digan mi nombre y resonará justicia. Digan mi nombre y gritará la paz. Digan mi nombre alto y fuerte, y de los labios volará la palabra imposible: libertad. He dejado mi nombre y todo su sentido. Trabajen con mi nombre por la vida de un pueblo. Mi nombre, El Salvador. En el desierto, como el pirata en el mar. Libre es mi corazón, libre mi alma y libre mi pensamiento, que sube hasta el cielo y desciende hasta la tierra como Lucero, dulce como la esperanza.
desta longa travesía épica, voltamos á casa. Regresamos a Galicia cun ton máis intimista, onde se mesturan algúns dos elementos que caracterizan a esencia galega: a paisaxe, a natureza, un certo pouso de melancolía que non se sabe de onde ven nin a onde vai, as historias de remota e incerta orixe que foron voando de boca en boca ata chegar en nós, a maxia. Rosalía de Castro é un referente da cultura galega por dereito propio. A súa obra poética é fonte de inspiración para artistas de moi diferentes áreas creativas, da terra ao ceo, coa súa propia estrela rilando no firmamento. Rosalía de Castro segue viva a través da palabra feita pintura, escultura, pero sobre todo música. A mesma poesía ten alma musical, e máis no caso desta inefable poeta. Andrés Gaos Verea, notabilísimo compositor coruñés, non foi alleo a este fenómeno, e a él se atribúe a romanza Rosa de Abril, composición para piano baseada no poema Nasín cando as plantas nacen, recollido no libro Cantares Gallegos de Rosalía de Castro. A peza foi revisada por Andrés Gaos Guillochón, e iso deu como resultado a composición actual que une deste xeito música e poesía. Agora, a Banda Municipal de Música da Coruña presenta a Rosa de Abril con arranxos de José Luis Represas.
que me pedir. Negra sombra. Unha vez máis resoa a voz poderosa e intensa da poeta Rosalía de Castro. Sen dúbida este poema está entre os máis coñecidos da escritora. Tense escoitado en diferentes momentos da historia e teñenlle prestado a súa voz diferentes intérpretes con estilos moi diversos. Sen embargo, a súa esencia pervive en cada nova visión. A música, creada hai pouco máis de 130 anos polo recoñecido compositor lugués Juan Montes, sostense nunha partitura inmortal, cargada de emoción. É moi posible que na mente de todos cantos escoitan esta melodía xurdan dun xeito natural e espontáneo as palabras de Rosalía. Negra sombra.
Antón Alcalde Rodríguez é un compositor de Rianxo que, a pesar da súa xuventude, ten no seu haber un importante número de traballos baseados na súa maioría na esencia do ser galego, nas xentes, na historia, na natureza e na paisaxe. A suite galaica é unha obra inspirada no fogar do Santiso, un espazo cargado de misterioso e enigmático encanto. Divídese en 3 partes: Despertar na montaña, Noite de bruxas e Danza final e meiga. O propio autor da obra afirma que o importante é manter a nosa tradición cultural, xa que o noso espírito galego fórxase nos mitos e lendas, no enxegue, nos sons da terra. Tal vez estas sexan as mellores palabras para dar entrada á suite galaica. Monchos, coruxas, sapos e bruxas, lemos, trasgos e diarios, escritos das nevoadas meigas, corvos, píntegas e meigas, feitizos das menciñeiras,
Podres cañotas juradas, hogar de verbes y alimañas, lume, lume das santas compañas, mal de hoyo, negros meigarios, cheira dos mortos tronos de rayos, veo do can, pregón da morte, fuciño de sátiro e fe de coello, pecadora lingua da mala muller casada cun home vello. Aberto de Satán e Belcebú, lume dos cadáveres ardentes, corpos mutilados dos indecentes, peidas, peidas dos infernais cus, ruxido da madre bravecilla, barriga infinita muller solteira, falan nos gatos que andan a xaneira, que della porca da cabra mal parida. Con este fol levantaré as chamas deste lume que semella o inferno, que fuxirán as bruxas a cabalo das súas escobas, índose bañar na praia das aldeas gordas. Oide, oide, oide os berros que dan as que non poden deixar de queimarse tan ardente quedando aquí purificadas. E cando esta brebaxe baixe polas vosas gorxas, quedaredes libres dos males da vosa alma e de todo embruxamento. Repitan conmigo. Forzas do ar. Forzas do ar. Terra. Terra. Mar. Mar. E lume. Lume. A vos fago esta chamada. Si é verdade que tedes máis poder que a humana xente, aquí e agora facede que os espíritos dos amigos que están fora participen con nós desta queimada.
Moitas gracias polos aplausos, pola atención. Chegamos xa ao final desta travesía e a banda quere rematar con un pouso de ledicia. Na Galicia encantada que describe Antonio Reigosa, fala do conde Cagliostro, un médico siciliano do século XVIII que fundamentaba o seu coñecemento in herbis, in verbis et in lapidibus, na erva, na palabra e na pedra. Nas pedras e nas ervas está o coñecemento ao noso carón. As palabras serven para arrincar o saber do silencio e darlle voz. Así é como se transmitiu durante moitos anos a sabedoría popular, as lendas, os contos, a maxia. Na palabra, pois, está a memoria, pero tamén na música. E senón, que llo digan ali aos veciños do lugar de Cabreiros, en Xermade, que dis que hai moitos anos pasou por ali un cego que tocaba o violín, outros din que era a flauta, e pedía esmolas polas casas. Ia acompañado dun can. Un bo día, o cego apareceu morto, e os veciños, pois, por non meterse nun compromiso, decidiron enterralos secretamente baixo un carballo, nunha illa que formaban dúas canles do río Trimaz. Desde aquelas, cada vez que sopra o vento, escoítanse entre as árbores as melodías que o vello cego tocaba. Do can que o guiaba ninguén sabe que foi del, mais quen sabe se non andaría Antón alcalde alá polo lugar de Cebreiros cando compuxo os seus contos da aldeia. E será certo.
Moi